Ay, Jesús, ¿cómo va ese hombre, eh? Va fatal. Perdón, que me tenía que ir por otro lado. Perdón. Va muy mal, ¿eh? Ten almorranas, ¿vale? No, mejor non pregunte, sabe, non pregunte. ¿Vosted de qué quería? Pues mira, que estiven aquí otro día, que teño un problema para dormir, que non durmo nada, nin a tiro. Atendemos un compañero teo que está por las mañanas. Sí, Rodrigo, sí. Ah, pues sí, ese. Nada, recomendoume isto. Dixo que si non, sí, que probase con uns algodóns pequenos e tal, eu vou che a dicir a verdade. Eu ao principio provei estes, pero cando lle vin o prezo, dixen, oh, madre mía, pásome os algodóns, que é, claro, moito máis barato. Si, sí, si, sí, non, os algodóns valenlle perfectamente. Entón, cal é o problema? O problema? O problema é que estou fatal. Fatal, fatal. O sono sigo igual, sigo sin dormir. Ainda por riba, min isto de tragar os algodóns que me pasen por aquí, por a gorxa, un dolor, se me entalan todos aquí, ti pensas que baixan. Eu con agua, con viño, a veces menos porque empezo tal. Pero bueno, baixame por aquí, é un ardor de estómago, faixeme unha pelota aquí, é o peor, claro, o peor é para evacuar. Que a veces parece que cago sudadeiras con capucha. Pero, non pode ser. Pero mire, porque vostede os algodóns cómeos. Claro, non vou a comer as pastillas porque as pastillas máis difíciles de tragar e pa aquí abaixo, fatal, fam un tapón aquí. Pero vamos a ver, señora. Esto, de eso se trata, de taponar. Taponar. Son... Boas, boas. Son tapóns para os oídos, non son pastillas. Son para poñer nos oídos e dormir tranquilamente, sí? Entón, para iso, valenlle estes ou tamén lle valen algodóns para pôr nos oídos. Xa decía, me parecía un pouco raro, entón, para os oídos, é que isto viñe sin instrucción, nin nada que vou a saber. Claro. Xa vou a probar, xa che contaré, a ver que tal. Sí, iralle mellor, mellor. Sí, sí, veña, ataloguiño, gracias. Chao. Sí. Hola, buenos días. Hola, boas.